Estou en Loaira, son a ceramista que está detrás do Obradoiro Raposiñas. Aquí no taller traballamos pezas modeladas á man, en digital, e reproducímolas a partir de moldes e grés. Empecei neste oficio a partir dunha bolsa de estudios de Belas Artes. O centro que fun, pois había unha especialidade de artes do lume. Entón aí empecé a enganchar co material, tanto co barro como co xeso, e logo estuve uns anos fora e precisaba facer un ano máis de estudios para convalidar todo eso e ser mestra noutro país, e fixen cerámica e xa dai pois non, xa enganchei total. O proceso de elaboración das pezas fago con Ave Pérez, que é delineante industrial, e entre os dous pois pensamos ideas e formas do noso entorno, porque os dous somos daqui, e a partir de aí prototipamos modelando, modelado á man ou digitalmente en 3D, e logo facemos os moldes de xeso. E a partir de aí pois, facemos escoladas de grés, vidramos, temos as pezas definitivas, que son tanto pezas útiles, como pode ser vaixela ou macetas ou así, pezas, bueno, solamente decorativas. O que máis me gusta do meu traballo é todo o traballo previo á produción, pois desde a idea, a producir eses modelos, preparar os moldes, logo pois, pensar nos vidrados, e logo tamén me gusta moito ver como esas pezas se activan co uso. Por exemplo, un plato como pois, en plata e tal, ou unhas pezas decorativas como ocupan un espacio. Eu considero que é unha axuda importante formar parte da artesanía de Galicia para todos os que nos dedicamos aos oficios, e penso que fan un traballo como importante de difusión, de organización pois, de eventos e demais, e creo que é unha axuda para todas. Sí.